O Recuncho dos Libros, o programa da Radio Pública Municipal no que imos repasar a actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. O Recuncho dos Libros, o espazo para a lectura de Radio Eume. Novo luns, nova cita co Recuncho dos Libros aquí en Radio Eume, na Radio Municipal das Pontes, e novamente un placer contar coa bibliotecaria municipal Anabel Alonso. Moi bons días, Anabel. Hola, bo día. Esta semana comezamos, como sempre, forte con novas recomendacións para público infantil, público adulto, tanto en galego como en castelán. Comezamos cos máis pequenos. Pois sí, comenzamos cos máis pequenos. Traigo vos dúas opcións, digamos, unha para rapaces e rapazas entre 5 e 8 anos ou así. En este caso é o texto en castelán, La guardería peluda, de Pedro Mañas, que está dentro desta colección Monstruos que na biblioteca arrasa, polo menos. Non sei se nos outros sitios pasa igual, pero esta é unha colección que aquí gusta moitísimo. Pedro Mañas é un autor que ten outras coleccións moi coñecidas, como Ana Cadabra, sí, ou As princesas dragón, ou tal, e que ademais recibiu moitos premios de literatura infantil. Tamén ten álbum ilustrado para máis pequenos, e esta serie de monstruos que son un tipo de libro pensado para rapaces máis pequenos, con moita ilustración e menos texto, e además con capítulos pequeniños e tal, ten moi boa acollida. E nada, a historia destes monstruos que escoitan que escoitan algo no bosque no que viven, e alo van a investigar que é o que sucede, non? Nada, eso, é unha serie que combina humor e aventura, e tamén pon moito énfase na amizade, e como teñen esta especie de temas que van así un pouco entre o medo e o fantástico, aos cativos encantanlles. Era o que apuntabas, que este tipo de coleccións, por exemplo, en Escuela de Monstros tamén temos máis monstros, sí. Nun título do que xa falábamos hai uns días, as buscadoras de unicornios, as catadoras de unicornios, son temas de fantasía que sempre encalan moi ben entre o público máis novo. Sí, estes gustan especialmente, e xa te digo, además, as ilustracións son de Black Ramu, que son moi chulas, a verdad, e Pedro Mañas recibe moi boa acollida nos cativos e nas cativas, e xa te digo, Ana Cadabra aquí tamén arrasa, e As princesas dragón tamén foron unha colección que prestamos un montón. Deixamos as propostas, neste caso en castelán, para o público máis miúdo, porque tamén temos que falar de propostas en galego para eles, para os máis pequenos. Si, traigo vos o último premio Merlín, de Erika Esmorís, que se titula Erin e o lobo, e para rapaces e rapazas a partir de 9 anos. Aquí pon a partir de 10, bueno, non sei. Nos témolo na sección a partir de 9 anos. E, é a historia de Erin, que vive no bosque, nunha cabaña que fixeron seus pais, está un pouco apartada da vida cotiá dos colexios e de todo isto, e digamos que sucede algo fantástico aí na novela, unha especie de feitizo no que ela se convirte como se fose ela mesma o bosque, e o bosque é ela, non? E todos os animais poden entendela, e ela pode dirixirse a todas as criaturas. É unha historia moi con moita, moi cercana á ecoloxía e con moita fantasía. Erika Esmorís é veterinaria, coñece ben o mundo dos animais, inda que se dedicou inicialmente profesionalmente a eso, despois apartou e empezou a dedicarse ao mundo audiovisual, facendo guións, e ten bastantes literatura infantil con bastantes premios. Xa gañou o premio Merlín noutra ocasión coa novela Nena e o mar, que foi unha novela que aquí tamén tuvo moi boa acollida. E, ten o premio Raíña Lupa tamén de literatura infantil, e además tamén é autora dun álbum ilustrado, Analfabeta, que tamén ten moito éxito. Creo que as ilustracións son de Blanca Miñán, e o premio Merlín sempre resulta interesante de botarlle unha ollada aí de lelo. E para os que temos uns aniños máis, que nos recomendas esta semana, que acaba de chegar, ou que nos recomendas dentro da biblioteca? Pois para o público adulto traigo vos dúas novelas.
unha de Emily Austen que se titula Vamos a morir todos, que aunque teña ese título non é unha novela de intriga. No, pero bueno, o que a mí faime gracia porque é verdade que a típica historia de que sempre hai alguén que está peor que ti. Sí, totalmente. Bueno, Emily Austen é un referente na narrativa queer, e digamos que ela que naceu nunha, bueno, é canadiense, naceu no seo dunha familia católica e digamos que tuvo que despois encaixar eso coa súa orientación LGTBI e un pouco a novela tamén vai por aí, ¿no? Está contada en primeira persoa e bueno, ela digamos que por unha circunstancia un pouco azarosa pois acaba sendo secretaria dunha igrexa católica e aí descubre unha serie de personaxes, non, que lle fan replantearse pois a vida, pensar que sempre hai xente que ao mellor ten problemas máis grandes que os que temos nós, Sí, non? sí, no, además abordanse un montón de temáticas neste libro, dende a saúde mental, a familia, a religión, aí hai de tudo. Un montón, claro, desde o párroco que choras, as agachadas despois dos funerais, hasta un coach motivacional que teñen unha muller esta que lle dá de comer aos gatos, é dicir, hai como unha paisaxe variopinta de personaxes moi interesantes. Foi un libro que cando saliu foi considerado un dos mellores debuts literarios porque é o primeiro libro de Emily Austen e a verdade é que bueno, está escrita dunha forma moi doada de ler, con frases cortas, bueno, me parece unha boa recomendación para calquera. En galego temos hoxe unha recomendación que chega dende o Brasil, unha novela traducida ao brasileiro, neste caso, de Tatiana Salem. Tatiana Salem Levy, que é de orixe xudeo, seus pais son turcos xudeos, pero se afincaron en Portugal, despois vivían en Brasil e se viñeron a Portugal coa dictadura, e bueno, Vista Chinesa é unha novela con perspectiva de xénero, feminista, que conta a historia de unha muller que é víctima de violación justamente neste mirador que se chama Vista Chinesa e digamos de como despois ela vai as consecuencias que ese feito deixa na súa vida e como se vai enfrontando a esa situación. Tatiana Levy vive actualmente en Lisboa, traballa en Lisboa, tamén tuvo diversos premios literarios e traballa nun xornal. E, bueno, fala eso da violencia sexual, véndoa desde unha óptica feminista, e é unha novela excelente. E ademais, pon no foco tamén que a protagonista é unha rapaza que nun principio ten o todo, dicir, non estamos falando dunha muller que teña que prostituirse, que va, e además nun contexto en Río de Xaneiro cando se están preparando para os Xogos Olímpicos, digamos que un contexto así como de crecemento económico e de boa situación e tal, e sucede este acontecemento tráxico, digamos, que cambia a súa vida para sempre. Ímonos aos martes de cómic, porque o vindeiro día 30, o venres, celebrase o día da ilustración, e temos como protagonista a Siro, e por suposto hoxe en Recuncho dos Libros tamén Siro é o gran protagonista. Traigo vos este libro que é Autonomía Galega nas caricaturas de Siro, que recolle un montón de caricaturas de Siro que no seu momento apareceron no xornal, e que foi un libro que responde a unha exposición que se fixo sobre este tema, non? E como decías, se lle dedica este ano o Día da Ilustración, o día 30, a obra de Siro. Eu creo que é moi coñecido, que pouca xente non saberá quen é Siro, que de velo no xornal ou de ver, tamén ilustra libros infantís. O sea, Siro se dedicou toda a vida á arte e desde o principio traballou todo tipo de técnicas artísticas, non? É de Ferrol, é casi paisano noso aí do lado, e a verdade é que este libro está moi ben, é un percorrido pola historia da autonomía galega con ese toque de ácido, de humor e de crítica. E bueno, me parecía contarvos tamén que debido a este premio do Día da Ilustración
durante este mes temos un estante na biblioteca dedicado ás obras que temos de Ciro, algunhas que falan sobre el, outras que fixo el, e libros ilustrados por el, para que lles botedes unha ollada se vos apetece chegarvos un pouco a figura de Ciro, non? A pasada semana, na sección de O Noso Patrimonio, íbamos ata Ribadeo, ata a provincia de Lugo. Esta semana tamén volvemos a Lugo, ímonos quedar aí na capital, non? Na capital, sí. Propoñémosvos esta semana no Noso Patrimonio as murallas de Lugo, que, bueno, aparte de que xa eran monumento nacional, no ano 2000 foron declaradas Patrimonio da Humanidade. Temos un libro na biblioteca que é unha guía das murallas romanas de Lugo, escrito por Adolfo de Abel Vilela, que pode servir como unha especie de guía se alguén ten curiosidade por, aparte de dar un paseo, conocer un pouco máis a historia e digamos as peculiaridades da muralla. Decir que é a única muralla do mundo que se conserva intacta, destas características, e que se irmanou non hai moitos anos, creo que a finales da década dos 2010 ou por aí, 2018 ou unha cousa así, 2007 vexo aquí, se irmanou coa muralla de chinesa. Un poquinho máis curta esta. Esta un poquinho máis curta, pero bueno, non menos interesante. Bueno, xa sabedes que se conservan non todas as torres, nin tampouco se conserva o segundo piso, máis aló de algunha cousa pequena, a Torre da Mosqueira, que é así a máis chamativa, digamos, e que tamén antes había menos portas e que agora se abriron máis portas, claro, porque a vida, digamos, actual pois o necesita, ¿no? Pero é un espacio moi interesante, e a verdad que darse un paseo pola parte de arriba da muralla é recomendable para calquera. Sí, ademais é un espazo onde vai moita xente a correr. Digo, máis que nada, porque como son visitantes has ido a Lugo por familia, ademais, sí que é verdade que tamén hai moitísima actividade no que é na muralla. Sí, porque se presta, e logo ten unhas vistas estupendísimas, e a verdade que a veces non valoramos as cousas que temos cerca, non? E que son tan interesantes. Sí, a verdade que sí, mira, aí sí que estou moi de acordo contigo, porque, por exemplo, tamén temos cerquiña Ferrol, con todo o que supón o Museo do Naval, agora que están abrindo toda esa zona ao mar e demais, e non nos damos conta do que temos aí o barrio da Madalena, o Museo de Historia Natural, e un montón de cousas interesantes para ver, e a veces resulta que viaxamos a moi lonxe para ver cousas que tampouco, que está ben, tamén son interesantes, pero temos cousas ao lado da casa que ni siquiera visitamos. A min gustame moito a proposta que tes esta semana do mércores de Entreversos, porque vamos falar de Walt Whitman, para que non o coñeza, aqueles versos tan emblemáticos de Capitán, mi capitán, sí, del Club de los Poetas Muertos, daquela mítica película. E hoxe falamos tamén da súa obra, claro. Bueno, traigovos unha traducción ao galego de Walt Whitman, traducido por Xosé Manuel Freire, de Canto de mí mismo, que realmente Walt Whitman ten un único libro, follas de herba, que se foi ampliando a medida que a súa poesía crecía, aparecían novas edicións de follas de herba máis ampliados. Canto de mí mesmo é como, digamos, un poema de follas de herba moi longo, e ven nesta edición na súa versión original en inglés e na súa traducción ao galego, por iso que pode resultar bastante interesante. Foi, digamos, que o pioneiro, aínda que non foi, digamos, o inventor, pero foi o pioneiro do verso libre, de empezar a escribir unha poesía que se achegaba moito máis á narrativa e, polo tanto, era máis doada de ler, e tamén é un poeta que defendía, digamos, unha serie de valores americanos, como, non sei, o individualismo e a xente e a voz da xente do común, non? E por eso que, digamos, que está considerado un dos autores americanos máis interesantes e máis importantes dentro da poesía de Estados Unidos. E, bueno, o que vos contaba, que é moi doado de ler porque ten esa poesía máis narrativa e unha forma interesante de achegarse a esa época tamén de finales do 19, que tanto a literatura interesante deu en Estados Unidos, non? Iso que apuntabas do fácil, do sinxelo que ler a súa poesía, claro, mellor iso é que bota para atrás a moita xente a hora de adentrarse neste mundo da poesía, porque claro, hai escritores que comezan a empregar certos recursos
e que non se entendemos. Sí, sobre todo están máis alonxados do que lemos habitualmente, Claro. e entonces poden resultarnos máis complicados, pero eu creo que é unha boa maneira de, o sea, hai que chegar a mellor a escoller os libros para empezar a ler poesía, e este eu creo que pode ser un bon libro para eso. Antes dicía eu iso de O Capitán mi Capitán del Club de los Poetas Muertos, agora falamos de... Pode ser unha boa proposta para xoves de Pois libro e pode peli ser, tamén sí. outro día, falaremos outro día, pero hoxe traesnos unha estrea. Sí, está nos cines ahora mismo, Hamnet de Maggie O'Farrell, bueno, de Maggie O'Farrell la novela, e de Chloe Zhao a película. Este libro foi unha revolución nos últimos anos, levou todos os premios habidos e por haber, o premio da crítica en lingua estranxeira, o mellor novela según o país do seu ano, o mellor audiolibro en español, bueno, un montón de premios. E agora acaba de facerse esta película que ven de gañar 2 globos de ouro, a mellor película e a mellor actriz protagonista, e tamén levou premios a un montón de festivais, e me parece que pode ser unha boa recomendación. O libro aquí está permanentemente prestado, é un libro que tuvo moito éxito, de feito trouxemos outros libros despois de Maggie O'Farrell que tamén se prestaron moito, e nada, parte un pouco da historia familiar de Shakespeare, pero poñendo, digamos que o ollo en cousas máis cotiás e máis que teñen que ver coa vida familiar e non tanto a mellor como unha cuestión da altura literaria ni nada desto, ¿no? E bueno, me parecía que podía ser a quen lle apetezca chegarse ao cine, tamén pode ser que non sei, a mellor ainda temos suerte e aparece pola cartelera das Pontes, pero está ahora mismo de estrea nos cines. Se che parece, antes de entrar noutras actividades que ides ter esta mesma semana, como xoves na Biblia, algunha presentación tamén, falamos primeiro desa recomendación dun libro dun autor local, neste caso, e dunha persoa que nun principio coñecíamos a súa tarefa como biólogo. Bueno, tamén xa tiña un libro de relatos que xa tiñamos aquí na biblioteca, pero todo vencellado sí, que tiña que ver co mundo este, estamos falando de Roberto Hermida e do seu libro de poemas Pequena vida salvaxe, que foi gañador do premio Pérez Parallé, e bueno, que se presentou non hai tanto, hai un par de meses ou así, na biblioteca municipal. E si coñecíamos, digamos, toda a súa labor como biólogo e como experto en morcegos, o seu libro de relatos de morcegos, e agora temos esta pequena vida salvaxe que fala justamente deso, da ruptura coa paisaxe e co territorio, e digamos que el intenta volver un pouco a topar esa conexión, digamos, co mundo natural, ¿no? E como el de profesión biólogo, pues en todo o que escribe está moi presente a natureza e os animais e as plantas. Roberto Hermida participou no obradoiro de escrita da Biblioteca Municipal e para nós é unha maravilla que conseguise este premio con este libro que xa moitos dos seus poemas pasaron por aquí pola biblioteca e os estuvemos comentando aquí antes de convertirse en un libro. Está traballando en algo máis, ti que seguro que sabes. Seguro que sí, porque non para, o sea que seguro que sí. Pois repasamos, se che parece, outras actividades complementarias que ides ter estes días. Comezamos, por exemplo, pois co xoves na Biblia. Pois nos xoves na Biblia, e debido a que esta semana se celebra o Día da Ilustración, traemos un obradoiro de ilustración que vai a levar a cabo a empresa Dido Arts, e é un obradoiro de ilustración de marcapáxinas que vamos a facer con rapaces e rapazas de máis de 5 anos. Como é un obradoiro, é preciso apuntarse, porque hai unhas prazas limitadas. Entonces, desde este mismo luns, a xente pode chamar á biblioteca para coller a súa praza para este obradoiro. Que acollidas están a ter este tipo de actividades? Porque xa fixechedes obradoiros de chapas, de debuxo, de lettering, de todo. Pois a verdade é que sempre acabamos con todas as plazas, o sea, normalmente temos la lista da garda por se alguén ao final non pode vir e deixa pasar un segundo, pero incluso algunhas veces tuvemos que repetir a actividade e facela outro xoves porque se quedou tanta xente fora que nos daba pena, e repetir, por exemplo, o obradoiro de lettering fixemos 2 porque había moitísima xente interesada. Esperemos que este obradoiro de hora de marcapáxinas tamén teña a mesma acollida.
Sabemos que o xoves a biblioteca vai estar ateigada de nenos e nenas, pero o mércores de seguro que tamén ides ter moita xente, porque temos nova escritora pontesa que saca segundo libro e que tamén o ven presentar aquí a biblioteca, comeza da Picos. Xa desfrutamos hai un ano de Como hacer tu vida un desastre. Xa estivemos a presentación anterior e agora ven a contarnos de que trata o seu segundo libro, Solo te pido un año. O mércores ás 8 da tarde teremos aquí a Zaida e espero que a moita xente acompañándoa pois neste camiño, non? Que digamos que venga a ser esta novela como unha especie de segunda parte da anterior, bueno, unha historia diferente. Algo, sí, bueno, que eu xa tive a oportunidade de lelo. Sí, entonces para os que están así postos siguen a mesma temática dese amor romántico, spicy, como ela di moitas veces. Non ten nada que ver cos personaxes da primeira novela, pero digamos que vai un pouco na mesma liña. Sí, ese amor aí que a veces non é tan xinxelo como parece. Bueno, convidamos a todos e a todas a que veñades a acompañar a Zaida e, bueno, o que comentábamos estes días, que dá gusto este boom literario que estamos a vivir en estes últimos meses nas Pontes, é unha maravilla. Hai máis proxectos ponteses aí na recámara que saiba xa? Sí, temos aí outra presentación pendente, en este caso para principios do mes de febreiro, que pois contaremos no próximo programa. Deixamos aí o secreto, xa non o contarás o vindeiro día. Tamén imos rematar hoxe tamén con propostas, porque xa estades a traballar no clube de lectura do mes de febreiro, nos 2 clubes de lectura, vides de celebrar as 2 reunións do mes de xaneiro, e agora que propostas chegan para o clube tradicional e o de novela negra? Pois vamos a ler para o clube de lectura tradicional un libro de Ana Figueiredo que se chama Os bicos feridos, unha novela a mí me gustou moito cando a lín, hai moito tempo que a lín, agora vou a reler de novo, e que ten así un punto fantástico, pero é moi interesante. E despois vamos a ler de Héctor Carré, Hai que matalos a todos, dentro do noso club de lectura de intriga e misterio. Agora que comezou o ano, tedes novos integrantes do club de lectura, sumouse nova xente? Pois si, mantemos máis ou menos o grupo. No grupo de lectura tradicional, es que xa non temos máis sitio, o sea, está bastante petado de xente, e no outro sumáronse un par de persoas máis. Bueno, iso é sinónimo de éxito, de que as cosas están facendo moi ben. Anabel, como sempre, un placer compartir estes minutos contigo. Vindeiro luns falaremos desas presentacións que veñen, que temos aí pendentes, e novamente repasaremos todas as propostas que nos traes unha semana máis este Recuncho dos Libros. Graciñas. Grazas a vos. Pois isto foi todo no Recuncho dos Libros de hoxe. Nos volvemos a vindeira semana con máis novidades e actualidade da Biblioteca Pública Municipal Enrique Rivera Rouco. Que teñan unha moi boa semana e lembren que, como dirían os da Ría, hai que ler, inda que sexa sempre o mesmo libro.